Sofía! Que tal? Hola, Rodrigo, hola, Olá! Esther. Moitas grazas por vir. Ai, gracias a vos por convidarme, xa tiña ganas de coñeceros. Bueno, Bem-vinda. pois, Rodrigo, contoche, Sofía é unha ilustradora de Ponteceso. Bueno, témola hoxe aquí porque como seguimos un pouco... Hoxe o programa de hoxe está un pouco dedicado, ainda que é apuntamente lusófono, está un pouco dedicado a ese fenómeno fan que xurdiu alrededor de Tanxugueiras este último mes. Bueno, pois temos... Olha, eu gosto muito de ilustradoras. A minha namorada também é ilustradora. Pois, moi ben, eu moi tenho ben. pois fálalle de Sofía. A ver Como? se fan aí... Conta-me, Sofía, o que é que tu fazes? Pois eu, bueno, fago un pouquiño de todo. Agora mesmo nos creamos contidos para YouTube e eu poño a miña voz como locutora e tamén cando se require, pois tamén ilustro. Eu encantada nestes temas, vaya. E fizeste alguma coisa sobre as tanchugueiras? Como, perdón? Se fixetes algo sobre as Tanxugueiras, que por eso estás aquí. Sí, fixen unha ilustración das tres, ca súa posta en escena de Terra, que foi increíble o que fan estas mulleres, e se non o biches todo desexando entonces que o vexas a ver se che gusta. Imos velo todos aquí. Aí está o proceso. Bueno, Sofía, a min parece unha barbaridade. Eu xa vin este vídeo antes. Quanto tempo tardaches en facer Pois esta mira, animalada? estes tres dibuxos, en total entre os tres, foron 12 horas. E agora estades vendo un resumen de menos dun minuto, por aí, máis ou menos. E diz-me, o primeiro sketch que fazes é com um projetor? Pegas Non. imagens e projetas ou não? Ou é tudo Claro, à mão, com o olho? o primeiro que viches de Aida, que, claro, vese un fondo gris oscuro, ese primeiro empecé no a debuxar en papel, despois saquei a foto e leveino á tablet. E a partir da tablet xa fixen os tres en digital. Despois o de Olaya e o de Isabela xa foron todos en digital. Pero despois a hora de pasalo a limpo, sí que xa, bueno, xa digital que xa o vedes. Mima, aí está o Olá. resultado final. Olha, é lindo, parecem entre as tanchugueiras e personagens tipo da Disney. Sí. Não é? É um misto. É um misto porque têm as características de cada uma delas e têm o realce, por exemplo, dos olhos. Parece que estão a olhar para nós. Sí. E eu acho... Conta-me, Sofia, tu quando fazes as ilustrações, o que é que tu queres mostrar cá para fora? Daquilo que mostras? Eu, por exemplo, cando debuxo, principalmente, gústame debuxar o que me inspira. É dicir, neste caso, cando saliron as tanxugueiras, xa con figa e con midas, con aqueles traxes aqueles traxes tan tradicionais e tan modernos ao mesmo tempo, bueno, para min foi como, bueno, xa quedei enamoradas dela desde ese momento, sobre todo. E despois o que máis me gusta é todo o que me inspire ou pois intentar plasmar. A verdade, se ten que sair desde a miña imaginación, xa me costa un pouquiño máis. Por eso, cando encontro estas persoas que inspiran tanto, dixo, alá que vou a debuxar. Que guai, pois é que é unha pasada. Elas viron este debuxo, non? Que me sona que algo en redes ou compartiron ou lle deron like ou algo puxeron sobre isto, non? Sí, de feito, o primeiro que publiquei foi o de Aida, pero claro, non daba feito para debuxalos tan rápido. Entonces, Aida sí que o compartiu e aquilo foi un boom. Eu normalmente na miña conta, pois imagínate, pois pode ter 50, 70 likes, unha cousa así. E de repente chegou a 500 likes, eu estaba con, ai, Xesús, tanta xente. Que guai. A ver, é que realmente un traballazo así, joder, si non ten visibilidade, sabes, é que, mima, a parte que está super ben, que xa que te inspiraches nelas, pois que isto chegue a elas de alguna maneira, que elas sei que se poñen contentísimas con cada mostra de cariño que reciben. O sea, sí, é que son super riquiñas elas, o sea, xa o seu todo, a súa forma de ser, o seu todo, son un encanto. Eu, sobre todo, o que máis me gustou, bueno, Terra, é que Terra foi espectacular a súa posta en escena, pero, por exemplo, os traxes de Jorge de Álvarez, é que foron unha pasada, e ti, por exemplo, nas fotos, se te fixas no encaixe, é que é unha maravilla, é unha delicia. Entonces eu con esas cousas é que toleo. Bueno, pasei no genial debuxando, verdad, pero despois cando elas tamén ven isto ou chega a tanta xente,
e a tanta xente que lle gusta, bueno, iso xa é unha satisfacción bárbara. Que ben, que ben. Ai, decíarnos ao principio, bueno, nós hoxe quixemos traerte aquí por este debuxo, pero tamén quero que nos contes pois iso que nos estabas dicindo, que traballas para unha páxina na que se fai este tipo de contido, non? Eu vin algún vídeo e basicamente son estes debuxos a mau que nos que vas contando unha historia ou vas contando, explicando cousas, non? Aí está. Sí. Tic-tac, chamase. Tic-tac, Sí. cao. Isto, por exemplo, nesta parte de grabación, bueno, esta era a miña compañeira Iria. Iria tamén é unha máquina ilustrando, e aparte ela fai en directo. Eu, se vos fixastes no meu boceto, pois eu volvo atrás, eu vou Bueno, poquinho. é normal. Claro, pero ela neste caso xa o fai vamos, do tirón. Sí, por exemplo, a hora de gravar estos vídeos, sí que hai un guión, entonces, despois Iria, despois de lelo, por exemplo, xa o... Bueno, ela na súa cabeza xa se fai a idea e xa o vai debuxando. Bueno, logo, máis ou menos pode tardar un día, máis ou menos. E como é que tu fazes a parte da locução? Bueno, isto sí que foi super autodidáctico, porque eu cando empecé parecía unha persoa cando empeza a ler, casi. Non se me daba nada ben. Despois sí que xa prestaba moita atención cando, por exemplo, en televisión vía doblaxes ou prestaba moita atención ás películas, e dicir, pois vou probar a entonar así, ou vou tal. Entonces pero sí que... Cambias a voz, o sea, faz así... Sí. Que sí, guai. Sí, que, claro, parece un pouco voz de anuncio. Hai xente que ás veces leo os comentarios e di, parece loquendo, e dixo, bueno, non creo que sea tanto. Então, espera aí, vamos fazer um desafio. Sí. Tens que dizer em tu própria, eu sou a Sofia, tenho 30 anos e gosto de desenhar, de debuxar. Diz em galego, não digas em português. Portanto, eu sou a Sofia, tenho 30 anos e gosto de desenhar. Como se fosses tu a dizer. Tu. Vale. Vamos a ver, déxame Com concentrar. a tua voz, primeiro. Com a tua voz. Así, falando no... Sem locução. Hola, chamome Sofía, teño 30 anos e gústame ilustrar. E agora, se estivesse a fazer uma locução de uma ilustração tua ou de algum colega? En galego, Sim. Iría: Hola a todos, chamome Sofía, teño 30 anos e gústame a ilustración. Agora, agora tu estás a representar uma ilustração de uma nena, de uma criança de 7 anos. E estás a fazer a voz. Vale. Hola a todos, o meu nome é Sofía, teño 7 anos e gústame moito, moito ilustrar. Yeah! Por favor, podes dobrar series, gracias. Bueno, eu por aí deixo que é a cousa, se me collen eu encantada. Eu tenho um último desafio. A ver. Veña, vai. És a Sofia e tu vais dizer: olá, eu sou a Sofia, tenho. A minha tia-avó hoje faz 99 anos, na verdade. Na vida real. Portanto, vais dizer assim: olá, eu sou a Sofia, tenho 99 anos e não podem perder o apontamento lusófono. Vale. Hola a todos, o meu nome é Sofía, teño 99 anos, moi ben levados, e a todos vos, ca experiencia da vida, digo vos, non podedes perder o apuntamento lusófano. Uau! Parabéns! Por favor. O sea, quero que dobres cousas. Necesito ver series que a tua voz, por favor. Este bocadinho foi maravilhoso. Obrigado, Sofia. Moitas gracias a vos. Moitas grazas por vir, Sofía. Nada, para a xente do chat, buscade en redes como Sofía Fondo e aí vedes o debuxo das tanxugueiras e todo o resto de traballos que fai. Bueno, nada, sigue debuxando, por Dios, a ver se si algún día escoitamos a túa voz nalgúna película ou algo así. Ai, oxalá. Pois moitas grazas, rapaces, por convidarme. Tiña moitísimas ganas de coñecervos e iresme permitir un segundín de nada telo o meu momento fan, porque o fin de semana estuve a tope no Twitch vendo a retransmisión vosa cas tanxugueiras
E non pensaba eu que nunha semana iba a aparecer eu na pantalla tamén. La verdade, Pois estou mira. encantada. Jo, que ben, pois nós encantados tamén de terte por aquí. Bueno, iso, graciñas por vir, e nada, un peixiño grande e seguir aí dándolle duro ao debuxo. Moi ben, Muito moitas obrigado. gracias. Veña. Un aperto Chao, chao, forte. Sofía. Tchau, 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 Sofia, tchau. obrigado.